A gota de auga que se está formando no xeo baixa porque a auga é máis densa que o xeo e máis densa tamén que o aceite que a rodea, e vai formando pouco a pouco a forma redonda ou haber unha diferencia pequena de densidades que fai que a gravedade efectiva que recibe, a forza efectiva que recibe hacia baixo, pois sexa pequena e que conte moito a forza superficial. Así teremos unha superficie prácticamente circular. Ben, pouco a pouco vai baixando, queda envolta esa gota en aceite e formará unha capa que lle impedirá en principio misturarse ca auga de abaixo. Xa tocou coa superficie de separación entre a auga e o aceite, e agora está se vendo xa por abaixo como está cargando a gota. Hai unha superficie de separación aí entre esa auga de abaixo e a auga da gota que é aceite. E pouco a pouco, debido ao peso da mesma gota, eso, agora xa caeu, xa rompeu esa superficie de aceite e empezará a formarse pouco a pouco outra gota máis.